Alfredo, a Asociación de Periodistas de Galicia quere agradecerlles a todos a súa presenza neste evento, o que seguirá unha foto de familia e un ágape e ademais a actuación da agrupación folclórica de Brión. Clausura o acto o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campo. Moi boa tarde, querido Alfredo, que maravilla, que sorte que podamos honrar estes actos coa presencia de persoas tan próximas e tan admiradas como a ti. Creo que para todos os que estamos aquí hoxe, e para moitos que hoxe non puderon estar, é un auténtico privilexio poder compartir contigo calquer tipo de acto. Este non é o primeiro que comparto, falábamos antes, non hai que levar moitos anos de conselleiro, pero sí levo moitos actos no que se conmemora e se recoñece a figura do gran Alfredo Conde en cada un dos recunchos do noso país. E iso significa varias cousas. A primeira é que lle están empezando a dar premios demasiado novos, Alfredo. Eu creo que che quedan moitos anos todavía para que Galicia e os galegos e as galegas che sigamos recoñecendo a devoción e o cariño que che temos, non? E en segundo lugar, porque creo que despois desos 30 e tantos anos, como ti decías, fuche deixando un ronsel detrás que para moitos, nos que un inclúe, é unha auténtica referencia e, por tanto, unha sorte e un privilexio, como decía, poder escoitarte, poder coincidir, poder seguir disfrutando da tua bagaxe e do teu coñecemento. Agradecer a quen fai posible que hoxe isto sexa así, con esa altura, con esa inteligencia que normalmente se lle presupón os periodistas, e sobre todo os periodistas galegos, intrépidos, son quen de acertar, de chegar sempre ao punto no que somos quen de representar o que somos, o que transmitimos, o que queremos reflexar como galegos. E neste caso, agradecer á presidenta, a María, que, como ben decía ela, estreneime casi nesa entrega, creo que foi na edición número 9, o meu querido e veciño Roberto Blanco Valdés, e no que ademais intento, fai poucos meses tamén estivemos en outro acto que organizou a Asociación de Periodistas, na que creo que é importante seguir poñendo en valor a labor fundamental que se fai desde o mundo do periodismo. Ademais, hoxe, non foi hoxe, foi onte, pero celebramos o Día Mundial, o Día Internacional da Liberdade de Prensa. Creo que esas efemérides nunca está de máis recordadas, creo que é importante, porque ás veces o máis habitual, o máis normal, o que supoñemos normal na nosa vida, a veces está máis en risco do que nos parece. Por lo tanto, unha sociedade libre, entre outras cousas, necesita unha prensa que poida opinar en liberdade, creo que facer o seu traballo con total liberdade. Por iso é importante que sigamos celebrando estas efemérides, e creo que unha forma maravillosa de poder facelo, Presidenta María, é a través do recoñecemento a persoas que creo que teñen esa capacidade de poder transmitir todos esos valores que son tan importantes e que debemos seguir reivindicando como sociedade. Agradecer a Pablo, decía, comentaba antes Lado que cambiou os cartéis. Un cando foi alcalde nunca deixa de ser, por lo tanto eu non me sinto nada incómodo nesa posición, ao contrario, moi orgulloso tamén do gran traballo que fan as corporacións locais, que hoxe están aquí representadas, e os seus alcaldes. Non creo que é unha parte fundamental desa construción da Galicia territorial, que a veces descoñecemos tanto, pero que fan unha labor inmensa, moitos eidos, e, por suposto, tamén, no ámbito cultural e na colaboración, neste caso, con outras institucións, que nos permite seguir construindo, creo que entre todos, esa Galicia da que nos sentimos tan especialmente orgullosos. A nosa conductora, mantedora do acto, a Marta, gracias porque creo que tamén é un privilexio poder contar con periodistas de tanta talla e de tanto nivel, que nos alegramos tanto de poder vernos nos medios públicos. E querido Alfredo, hoxe me colles unha peza de un gran escultor galego, Cisco. Comentaba eu que estiven estes días con el, pasado mañán cumple 85 anos, está de cumpleanos este mércores, e desde logo vos recomendo que, se non tuvestes oportunidade, aproveitedes para facer unha visita á súa exposición, que está todavía ainda ata o mes de xuño no Museo de Peregrinacións, e que fai unha alegoría a ese pórtico da gloria
tan louvado mestre Mateo. Creo que é unha forma moi fermosa de interpretar ese gran símbolo de Galicia que é o Pórtico da Gloria, e creo que a Cisco foi quen de conseguir facer unha interpretación creo que atrevida, interesante, pero o estilo que suele facelo, e, dende logo, é unha peza moi simbólica que recoñece a túa labor. E decir que é importantísimo, Alfredo, que nos traiga sempre a esos lugares comuns, a esos lugares donde a gran maioría social de Galicia, dos galegos e das galegas, nos sentimos especialmente cómodos. Non contigo é fácil encontrarse ca palabra, como ben se apuntaba aquí, non só na túa narrativa, senón tamén na túa opinión sobre os asuntos que nos trae o día a día, que nos fan reflexionar, como decía antes, sobre a liberdade de prensa e outros moitos asuntos tan destacados, tan importantes na sociedade que hoxe vivimos. Pero tamén o compromiso. Creo que se algo te caracteriza, Alfredo, é o teu compromiso absoluto. Eu, ademais, sempre presumo de que ao final un vai intentando estar ao nivel dos antecesores nos seus cargos. Creo que para min, en este caso, como Conselleiro de Cultura, o teu labor, se te teño dito máis de unha vez, é unha referencia, e, por tanto, é sempre un reto ter que intentar aproximarse, intentar estar á altura do que Alfredo Conde fixo como conselleiro, unha etapa difícil, unha etapa complexa, pero que, dende logo, foi marcada, por suposto, polo seu compromiso coa sociedade, naquele momento, finais dos anos 80, principios dos anos 90, unha sociedade diferente, distinta, pero tamén que se enfrentaba a retos moi complexos, e sempre entregou o máximo, o mellor de si mesmo a súa terra. Pero, fundamentalmente, para min, me gustaría destacar, Alfredo, o teu compromiso coa casa de todos, coa casa común. E a casa común non é outra que Galicia, e non é outra que os nosos símbolos. Fundamentalmente, principalmente o noso idioma. Tu eches e tes unha inteligencia absoluta para saber tratar e saber entender ese galeguismo inteligente, ese galeguismo integrador, que permite que todos nos sintamos cómodos nesa casa común. Creo que aí é onde a gran maioría social dos galegos e das galegas nos encontramos na nosa casa. E ti, eu creo que representas perfectamente ese espazo que Galicia necesita, e esa referencia que Galicia necesita para seguir avanzando e seguir camiñando nun proxecto común. Así que creo que eso tamén é un tema que te honra, que por encima de todo, creo que esa capacidade que ti tes nos leva a unha vida repleta de tolerancia, que creo que é unha palabra enorme, de un enorme significado, pero importantísima, como ti apuntabas tamén na tua intervención nos tempos que corren, unha gran dosis de inteligencia, tamén a veces certamente escasa, por momentos en algúns espectros na nosa sociedade, incluso tamén, por que non decirlo, na parte política a que representamos, é unha entrega absoluta, creo que a esos valores galeguistas, esa casa común, que todos nos sentimos especialmente cómodos. Por eso, Alfredo, en nome da Xunta de Galicia, e creo que en nome da inmensa maioría dos galegos e as galegas, gracias pola túa dedicación, polo teu compromiso, gracias polo teu traballo. Estamos realmente orgullosos de poder entender esa Galicia que ti defendes e que ti queres tanto, e que, dende logo, todos nos sentimos un poquinho mellor sabendo que hai persoas no mundo como a ti que nos axudan a encontrar ese camiño que temos que seguir camiñando todos xuntos para construir esa Galicia que todos queremos, unha Galicia cada día que sexa un pouco mellor e máis orgullosa das súas raíces e do seu inmenso patrimonio. Moitísimas gracias.